Ola, benvidos unha semana máis a Salseiros, benvidos a Canal Barbanza. Hoxe estamos na Cristalería Filgueira, en Fafián, na Rúa Blanco Amor, aquí en Ribeira. E imos falar con dous patróns, pero dous patróns non da confraría, senón dunha confraría moi especial, a confraría da Dorna, desta festa da Dorna, que xa leva 68 anos, que non son poucos. Está connosco o directivo e patrón de Corsarios do Barbanza, Álex Nespereira. Moi boas, Álex. Boas tardes. Está connosco tamén Ander Pérez, de Delirium Tremens. Moi boas. Boas tardes. Eu quería comezar preguntándovos que, xa que está a piques de rematar esta 68 edición da Festa da Dorna, non? Porque aínda queda un evento para que remate. Que resumo faríades vos desta edición? Pois para min que foi un puntazo. Foi, sabes, cada ano vai a mellor, pero que este ano sobresaleu sobre os demais abismalmente. Ou é a miña opinión. Si, eu quero facer hincapé en darlle as grazas á directiva, porque este ano, sin duda, foi dos mellores anos que vivimos na Dorna. Eu penso que por parte das peñas durneiras, como da xente que viña como visitante a esta festa, que chega a niveis internacionais. Penso que este ano, aínda que fose o ano que máis durou, que foron 10 días, a xente estaba un pouco receosa, que as actividades propostas levouse moi ben. A xente, eu penso que quedou moi contenta, pola miña parte, como pola de moitos patróns, estamos moi contentos con este ano. Son 10 días de festa, non? 10 días que levan moito traballo, e para a directiva dunha festa como esta, supoño que... Canto tempo se leva en organizar todo isto? Eu penso que... Bueno, este ano foron 10, pero normalmente son menos días, son 7, ainda que este ano coincide así. Pero eu penso que se empeza a facer todo unha vez remate a festa. Unha vez remate a sigladura 67, empezas a facer a 68. É dicir, o 25 de xullo, eu penso que as cabezas empezan a pensar en que ofrecer a xente o próximo ano desde a cofradía. Desde as peñas, eu el sendo patróns, penso que o mismo, que acabo o día 24 é como se for a fin de ano, a pensar outra vez en no ano que ven. Porque, queiras ou non, un mes antes non dá tempo a facer as cousas. Con un ano antes xa vas con a ligera ventaja sobre o tempo, que sempre te está a coller un pouco. Vos como directivos, cantas peñas participan, como poden participar nunha festa como deste tipo? Podrían participar todas as que están anotadas, que serían unhas 70, máis de 70 peñas seguramente, pero as que participan nos xogos grandes, en xogos que son especialmente dorneiros de tradición, unhas 40 son as que están nun ranking puntuando todos os anos. Pero por falta de peñas non é. Cada ano veñen peñas novas, cada ano faise un examen de patrón a peñas que acaban de nacer agora. Penso que todas as peñas participan en todo o que poden. Uh-huh. Como se fai para poder facer unha peña? Hai que anotarse na confradía? Pues, como hai que facer? Para facer unha peña, o primeiro é buscarlle un nombre que sea enseñoso. Unha vez que teñas o nombre, xe la tripulación, que son os membros da peña. Unha vez que teñas isto, pois non podes aínda ser unha peña oficial, ten que pasar aínda 5 días do que é a festa para que veña o examen de patróns e che aproben ou non para a seguinte sigladura se ser unha peña oficial. E podes competir en todo, podes intentar gañar as cousas, pero non és unha peña aínda oficial. Para ser unha peña oficial tens que pasar o examen de patróns. Que é un examen cómico, un canxe mandan facer unhas probas, e normalmente hai que levar un soborno que sea bo para o xurado.
Despois destes 68 anos de festas, supoño que habería moitos cambios, non? Dende aquela primeira festa da Dorna, que non sei como foron os seus inicios, ata hoxe en día, habería cambios sustanciais. Bueno, a tradición dorneira, a festa da Dorna comezou como unha festa solidaria. A xente uníase, facía un baile de gala no que se recollían os fondos. Eses fondos iban destinados a facer unha dorna para regalarlle á xente máis desfavorecida de Ribeira, para que pudese gañarse o pan e levar os carros á casa, que daqueles tempos era ir ao mar. Cambiou bastante, pero siguense mantendo moitas tradicións. Dende a directiva, dende o patronato das peñas, intentamos que a festa siga sendo unha festa solidaria, que siga sendo unha festa participativa para toda a familia. Poden participar persoas de 5 a 50 anos, 60, toda a xente. Nese aspecto, penso que cada ano vamos conseguindo máis. Fai uns anos, sí que a festa estaba un pouquinho máis flouxinha, nese tipo de cousas, pero dende a anterior directiva como a desta, fixeron un traballo enorme, bestial. Eu penso que eu como patrón, como a todos os dorneiros que pasaron este ano pola festa, hai que agradecer ese esforzo. Porque cantas persoas forman a esa cofradía, esa directiva, para que esta festa funcione? Pois, máis ou menos, seremos unhas 30 persoas, máis ou menos, cada un co seu papel importante, os presidentes, vicepresidentes, os tesoreros, xente vocal, como nós, pero, bueno, todos poñemos o seu graniño de area para que todo se solucione, non? Tanto ir hoxe falar na televisión, como a outro día colocar unha valla, como ir pegar carteles, como ir a pedicha, cada un ten a súa maneira de contribuir á festa. Pero, bueno, máis ou menos 30 personas somos os que formamos a Real Inste Cofradía da Dorna. Sabedes que a festa da Dorna atrae a Ribeira a miles de persoas, non? É unha festa coñecida internacionalmente. E que lle aporta esa festa da Dorna a Ribeira? Bueno, penso que a festa da Dorna a Ribeira aporta, de máis que nada, un nome, un poñela no mapa. É o que acabas de dicir ti, é unha festa que agora mesmo está recoñecida internacionalmente. Agora mesmo Ribeira está situada no mapa grazas á festa da Dorna. Iso é máis importante. Despois, o que lle aporta? Moitísimo turismo. Eses 10 días, Ribeira estaba abarrotada de xente. Xa non solo a xente que sae de cerca de Ribeira ou do Barbanza, de Villa García, de Rianxo, sino xente que ven de fora de España, xente que ven de outros sitios tamén de dentro de España. É que eu penso que calquera persona que sea de Ribeira, estudie fora, traballe fora, vaya de vacacións, coñeza xente de outros sitios, penso que, aparte de dicirlle como se chama, dille que existe a festa da Dorna. É que é unha das mellores festas que hai no mundo, entonces, queiras ou non, se faz amistades, tes a xente, coñeces ou estudias, os amigos que tes suelen vir á festa da Dorna. Sí, algún coñecido sempre ten pasado por esa festa, non? É só unha festa lúdica, de diversión, ou ten tamén algúns aspectos culturais como festa? Non, é unha festa que ten o seu ambiente lúdico, tanto por os xogos, tanto por as actividades que hai, pero tamén é moi tradicional, en plan, desde a cofradía nos salimos a navegar nas dornas, enseñanche o que é navegar, o baile de gala, que é unha cousa que é desde o primeiro ano que se fixo a dorna, cousas así, en plan, tanto unha cousa como a outra. Vos sabedes que hai xente que lle acusa que a festa da Dorna favorece os excesos alcohólicos e mesmo o vandalismo, non? Bueno, que pensades desta xente que acusa a festa? Sempre vai haber discrepancias en canto a como se organiza unha festa, como se leva a cabo a festa. É unha festa que ti tens que entender, toda a xente que coñece ou veña a festa da Dorna, unha festa de máis de 10.000 persoas. En Ribeira pasan máis de 10.000 persoas durante a festa da Dorna. Nunca se fai nada desde a directiva que poda verse implicado nada con respecto ao vandalismo, con respecto aos excesos de alcohol, ni moitísimo menos. De feito, é o que intentamos expulsar da festa da Dorna. Nos estamos, pola miña parte, super agradecidos á cofradía, porque desde a anterior directiva esta se logrou un éxito moi, moi grande con respecto a eso, botar fora o que sería o vandalismo, os excesos de alcohol.
que pase que sempre vai haber. É unha festa de máis de 10.000 persoas na que non podes controlar a todos. Eu penso que non, que para nada é unha festa de borrachos, como se comúnmente se di, non? Si que houve un anos que estuvo máis decaída a festa, como di meu compañeiro, pero para nada. Eu, de feito, esas persoas, incluso son persoas adultas que me din que son coñecidas, e me din, Adorna tal. Eu sempre invito esa xente a que en realidad viva Adorna como a vivo eu. Eu son un xoven e salo de marcha, tamén bebo as miñas copas. Pero unha cousa é beber unhas copas e outra cousa é encharcar. Eu penso que é unha minoría que encharca. A xente que toma unhas copas, tomas, pero porque é un ambiente festivo e lúdico. Pero penso que non, que para nada é unha festa de borrachos. E de feito, lle digo a toda esa xente que di que é unha festa de borrachos, eu a invito a que veñan á festa da Adorna e que participen na festa en todo e a todas as horas. Que vayan á mañá á ruta de tapas, que vayan ao mediodía aos conciertos, que vayan á tarde aos xogos, que vayan á noite a demais conciertos e a tomar algo aos bares, e que vexan a Adorna en toda a súa amplitud, en toda. Porque na Adorna, como dixía antes o meu compañeiro, participan rapaces, desde que teñen 5 anos, porque son un pouco máis conscientes, pero eu teño xente na miña peña que ten 8 meses, e xente de 70 anos que pode, pois, arriar o rizón e participa tamén. Eu penso que esa xente, home, os meniños obviamente non, pero eu penso que esa xente de 60 anos ou 70 anos toma a súa copiña ou toma o seu licor café, pero todo o mundo bebe. Pero iso que é unha festa de borrachos, eu digolle que non, que primeiro hai que mirar e despois hai que falar. Que hai vandalismo? Pode ser, pero tamén como dicía o meu compañeiro, son 10.000 persoas. Ao mellor son 5 túzaros que fan, pero levamos a culpa as 10.000. Ou bueno, levamos a culpa aos 30 da cofradía. Pero eu penso que é unha faloduría que hai por Ribeira, pero non iba moi desencaminhada, pero eu penso que agora mesmo eso está casi erradicado. Sí, dende a cofradía fixestedes cousas importantes, sobre todo para erradicar eses excesos. Sí. Campañas contra o alcohol, prevención de enfermidades, uso de preservativos, en plan, todo o que conleva unha festa de 10 días. Sobre todo, máis que desde a cofradía, tamén é un traballo que nos toca a cada patrón de cada peña. Hai peñas que están nacendo, peñas que xa levan moito tempo, hai xente xoven que entra nas peñas porque quere participar. Dende cada patrón de cada peña ten o traballo propio, se eres un verdadeiro dorneiro, de facer ver aos teus peñeiros e aos propios compañeros da peña que esa festa non é só para beber, esa festa é para participar. Festa da Adorna, se faz todo o que está programado pola directiva, pola Real Ilustre, pasas unha Adorna increíble. Cando faz todo o que é Adorna, chega o momento no que te atrapa. É cando chega o momento de dicir a frase moi coñecida por todos que somos dorneiros, que é Adorna non é unha festa, é un sentimento. Adorna é un sentimento. Ese sentimento, como vos decides, une a familias e a familias enteiras, non? Sí, que poden mesmo formar algunha peña, non? Sí, eu, por exemplo, ao contrario que Ander, fixose o patrón da súa peña e levou os rapaces a facer as cousas. Eu, por exemplo, estou na peña dos meus pais. Eu estuve en outras peñas, pero agora mesmo volvín á peña dos meus pais porque buscaban o mesmo camiño. Pero eu, desde que teño 8 meses, nin me acordo, solo por ver fotografías, eu son da peña que son hoxendía. Hoxendía son o patrón, son máis ou menos que leva as cousas. Anteriormente era a miña prima, anteriormente foi meu pai, pero bueno, desde, eu penso que esa cultura que eu e el intentamos inculcar a xente foi unha cultura que nos intentaron inculcar antes a nós e que demostra que Adorna é empezar a traballar un mes antes a hora das embarcacións, a canción de Tasca, traballar durante Adorna, participar en todo máis. Eu penso que ese é o sentimento que en realidad ten Adorna, que desgraciadamente non o ten todo o mundo, pero eu penso que cada ano que está pasando é unha minoría a xente que sale a Adorna, por exemplo, hoxe poño unha camiseta e bebo hasta 5 da mañá. Non, penso que está acollendo a xente unha cultura dorneira como a que intentamos inculcarnos aos nosos. Ander, de todas as actividades que se realizan ao cabo da festa, este ano que foron 10 días, cal é quizáis a que máis traballo vos dá para na hora de organización, porque son miles de persoas, non? Que hai que estar pendentes. Eu penso que, sin dúda, o que máis traballo conleva con respecto á precaución, a que non haia ningún accidente, que non haia nada que podamos lamentar, penso que é o tema das carrelanas.
É un xogo que todo mundo quere competir, todo mundo intenta facelo mellor. Penso que é algo que é moi difícil de controlar, porque onde se fai non hai unha acera moi ancha, a xente quere se meter hasta dentro da carretera para a ver como baixan, as carrilanas están feitas a machada, non levamos nada de metal, entonces facémolas nós, non somos profesionais en facer carrilanas, entonces pode haber algún que se vaya da carretera e tal, pero tal e como estamos montando, sobre todo este ano, que hubo unha seguridade impresionante e non tivemos que lamentar nada, estáse facendo xeñal. O sea, sin duda, ese é o xogo que máis xente atrae e máis xente move. Pero bueno, os xogos fanse mediante... Este é un dos que máis traballos leva, debido a que temos que vallar toda a mamo ou poñerlle alpacas para evitar eses accidentes que di el. Pero eu penso que todos os xogos levan unha serie de traballo. Cando non levan traballo os xogos? Cando todo mundo colabora. Porque aquí non hai ninguén que mande, ni ninguén, ningún autoridade que diga aquí non se pode pasar ou aquí non. Eso é da xente, sale da xente, é vocacional, en plan, eu son o que, por exemplo, di rapaces ás beiras da carretera, que ninguén se meta, eles os que colocan as vallas, ou que ten un coche non pasa pola mamua porque en ese momento se tiran as carrilanas. É dicir, entre todos faise que sea esta festa. Pero en todos os sentidos. El día que as carrilanas costa, pero porque hai que cercar o circuito, é unha cousa peligrosa, entonces costa un pouquiño máis, porque xa hai que preparala desde, ao mellor desde a mañán, e as carrilanas son as 8 da tarde, e son media hora de baixada, traballando todo un día acondicionando o sitio para que podan baixar. Despois de máis xogos hai menos ou máis peligrosos, non? Bueno, sin motor, embarcacións, pero bueno, eso ca xente, ca axuda da xente, que todo mundo faga o seu papel, sea patrón ou non sea patrón, é como funciona a festa, como funcionan os xogos, é como se quita perigosidade as cousas, é como fai que funcione. Dentro, temos que facer unha pequena pausa, e dentro duns minutinhos que damos paso á publicidade, falaremos e seguiremos a falar da festa da Dorna.